Esténdese Galicia desde as montañas do leste ata as ribeiras do océano, fermosa e máxica. Os invernos son de neve nos montes, mentres na costa medran laranxeiras e limoeiros e florece a camelia. Néboa e orballo humidecen as fragas, enchendo as árbores de liques misteriosos e o chan de fungos, como nun conto de fadas. A chuvia apaga a súa sede e reverdece a súa pel e enche de forza as súas fluviais veas. E o sol nace entre a serra, medra entre nubes multiformes para resaltar o verde máis intenso, o do mediodía, para descansar sobre o mar incendiando e así procrear os asombrosos atardeceres da fin da terra. Ao pé destes camiños, as arterias peregrinas que nos han levar todas á universal Compostela, aparecen castros de incerta orixe que tamén foron celtas e romanos, bellos mosteiros, testemunhas da hospitalidade dos monxes que fixeron sagradas as ribeiras dos ríos, cruces de pedra de culto á morte, igrexas románicas construídas por mestres canteiros anónimos, pazos nobres de romántico señorío, paisaxes de mar que nos traen ventos amigos desde máis aladas illas, paisaxes de aldea que comparten tradicións a calor do lume nunha lareira. Así é Galicia, a terra que máis amamos, mesmo na distancia, cando a nostalgia lle chamamos morriña. A mí me encanta, la impresión es muy buena porque además en muchas etapas te encuentras en el límite, ¿no? y tienes que seguir, o sea, no tienes tiempo de pensar, sino pues te duele el cuerpo y tiras para adelante, te motivan los paisajes, te motiva la gente con la que te vas encontrando, muy positiva la experiencia, yo se la recomiendo a todo el mundo. Deron principio a Ribadeo segundo antigas tradicións, algúns pescadores establecidos desde tempo inmemorial na ribeira e praia que en diante se chamou Cabanela, polas pequenas cabanas onde se acobillaban os seus moradores. Esta praia amparada do norte dos vendavais era naqueles tempos remotos espaciosa abondo para conter as chozas dos mareantes, tender e secar os seus aparellos e zabordar as súas lixeiras barcas. Propagouse a poboación a ribeira de Porcillán, e de aquí comezou a trepar por unha encañadiña moi pendente e incómoda, na que o antigo muro contivo ata o século XIX os límites da vila. E así se formaron pouco a pouco a Rúa de Ares, a da Trindade, a maior, a da Atalaia. Ribadeo é vila xacobea desde o comezo da tradición e o seu porto foi o primeiro punto de encontro con Galicia para camiñantes e navegantes peregrinos procedentes de Asturias ou dos mares do norte. Ata aquí navegaban e aínda navegan algúns veleiros que viñan e aínda veñen desde distintos portos europeos. E a este embarcadoiro chegaban na bella barca que atravesaba a ría antes da construción da ponte que chamamos dos Santos, camiñantes que se propuñan desde Asturias viaxar a Compostela polo bello Camiño Real. Outros camiñantes peregrinos, tamén desde Asturias, sen embargo, preferían e aínda prefiren descender desde Castropol hasta Vegadeo e desde alí, polo camiño verdescente que atravesa os montes de Trabada, alcanzar Lourenzá para confluir nesta vila coa ruta compostelá máis transitada por esta zona, que é o Camiño do Norte. Neste camiño deixou as súas pegadas marcadas o Santo Francisco, o de Asís, e un senfín de anónimos devotos peregrinos a Santiago. O viaxeiro descobre no Camiño do Norte a monumentalidade de Mondoñedo, antiga capital do reino que foi de Galicia.
Coñece a terra que chamamos Cha, no medio de evocadoras paisaxes, e nela a próspera e xenerosa vila de Vilalba. E tamén Guitiriz, a vila balnearia, lugar ideal de descanso pouco antes de mergullarse na espiritualidade monacal de Sobrado dos Monxes que o agarda hospitalario. Desde aquí, a un paso, o camiñante atopará Arzúa para abordar xa o treito final desta ruta xacobea xuntamente cos que elixiron o camiño francés para chegar a Compostela. Pero bueno, yo iré con mi historia a Madrid, a lo que me ha supuesto a mí. Porque bueno, los prados estarán para el que venga después y me imagino que el camino un poco es las sensaciones de cada uno. Porque los prados son los mismos, el potaje gallego al que venga le va a saber igual. Y un poco por mis experiencias y mis sensaciones, sí. Se o peregrino é navegante a medida que o seu veleiro se achega a esta costa, verá como deste mar xorden rochas de agulla para marcar os límites. E na terra estatuas de rocha de salitre separan praias de auga limpa polas mareas vivas. Desde a proa do seu veleiro, entre os mastros do que cantan todos os ventos, o peregrino de estirpe mariñeira contempla a inmensidade cantábrica e pon o rumbo que lle marca a Illa Pancha, faro que recolle a esencia deste Cantábrico e que marca o inicio da ramificada ría de Xuncos, porto natural de asturianos e galegos. A ría cambia a súa identidade terra adentro e as súas augas, ás veces doces e outras veces salgadas, xogan durante 30 kilómetros a ser mar e a ser río. E se fose inverno, a bóveda celeste que envolve esta paisaxe estaría ilustrada polo voo das garzas e das garzotas, dos corvos mariños e dos mazaricos. A un e outro lado o navegante peregrino hase sentir atraído por vilas exemplares como Castropol, que é de Asturias, por vilas señoriais como Ribadeo, que é de Galicia, ou por Vegadeo, novamente en Asturias. Son lugares tan fermosos que enamoran ata a propia luz da ría. A este peregrino navegante atraelle a aventura do camiño en soidade. Elixe a senda da media montaña, a Ruta Verde, que por trabada chega ata a vila do Conde Santo. É nesta paisaxe onde se atopan os principais valores. Vales e montañas que xogan coa perspectiva, co cromatismo, cos volumes, nos que a sorpresa barre a monotonía. É curioso, este camiño é máis antigo mesmo que a ruta francesa, aínda que a primeira construción relacionada coa súa historia data de 1604. Entón, unha anciá rica legou parte da súa herdanza para construir o primeiro hospital de peregrinos. O camiñante que ven desde Asturias e segue este traxecto poderase atopar con algún navegante peregrino na ría de Abres, que tamén é zona de mar. Por iso din que Trabada é o 9º concello lugués bañado polo Cantábrico. Sí, o peregrino busca nesta traza sentir a soidade. Moi a modo, pouco a pouco vai descubrindo o seu alto valor etnográfico e os encantos dunha ruta ben coidada e sobre todo ben sinalizada. Cando chegue á parroquia de Sante contaranlle que esta foi antigo municipio. E un pouco máis aló, en Bizarro, coñecerá a capela de San Román. Tal vez o camiñante lle resulte máis duro o sendeiro en costa que ha de seguir desde Bizarro. Pero superalo obterá a idílica visión de Trabada. Verde de prado e verde de piñeiro, con pazo no alto de Terrafeita, no que a hospitalidade dos seus donos invítanos a descansar.
no pazo de Terrafeita en Trabada é un dos grandes praceres que poderá sentir o camiñante ao longo desta ruta verde. E aínda que case é primavera, a mañá amence esta vez de neve, que ninguén lembra cousa parecida en Terrafeita. Así todo canto rodea o peregrino convértese en vela postal de branco pureza, na que esta paisaxe se volve aínda máis grandiosa. O reemprender a marcha vai desaparecendo o branco para deixar paso ao verde máis intenso, ata chegar ao alto da Cadeira, onde se atopa outro dos símbolos da ruta. A antiga capela de San Marcos, que foi pousada de peregrinos, pero tamén portádego para pagar o tributo de entrada ás terras do Conde Santo. Desde aquí divísase o val de Lourenzá, onde coinciden os camiñantes que chegan pola ruta verde cos que o fan polo camiño do norte. Para coñecer esta traza temos que volver a Ribadeo. Yo felicitaría a toda la organización que se encarga tanto los ayuntamientos o la Xunta, y sobre todo a los hospitaleros. Agradecer muchísimo a todos los hospitaleros que están en el camino, que son los que dan el aliento, el ánimo, que te orientan, que te dan su experiencia, no solamente de ellos, sino de toda la gente con la que han charlado durante tantas noches de peregrinación. Hospitaleros, felicitaciones a ellos porque son gente fantástica. Foi leigo, pero antes guerreiro. Osorio Gutiérrez, de apelidos e titulado conde polas súas conquistas, acabou a súa vida para se converter en santo por aclamación popular. O conde santo que di a tradición. A él debenlle os monxes benedictinos a fundación do mosteiro de San Salvador no século X do segundo milenio. O propio mosteiro arredor do que creceu a vila e condado de Lourenzá. Ata aquí chega este camiño norte que seguen os peregrinos de Compostela procedentes das rutas de Asturias. Lourenzá é terra fermosa e fértil que sabe conservar tradicións e lendas, as que falan dos milagres do Conde Santo. Tamén posúe un rico patrimonio monumental. Campo de estrellas es mi casa. Cielo, tierra, aire, mar. Dime ahora que vuelva y volveré para quedarme y echo a andar por el camino, mochila a la espalda. Estuvieras conmigo, es camino lo que voy a andar y es camino lo que queda cuando miro atrás. Bueno, pues la cantidad de paisajes que vas viendo y la cantidad de gente que te vas encontrando. Y una cosa que me gusta mucho pues es que todos los días nos levantamos, salimos de un sitio al que no regresamos. Ribadeo abre as súas portas ao peregrino navegante porque é vila hospitalaria. É histórica, a que posúe o maior conxunto arquitectónico baixo medieval e moderno de toda a Mariña luguesa. 5 espectaculares edificios serán suficiente motivo para perderse na quietude da mañá e percorrer despacio as principais rúas e prazas. A igrexa de Santa María do Campo, que pertenceu a un convento franciscano fundado no ano 1214. Da mesma época é o actual convento de Santa Clara e tamén a capela da Trindade. E na Alameda 2 edificios emblemáticos civís. O antigo palacio neoclásico do Marqués de Sargadelos, o actual edificio consistorial. E a Torre dos Moreno, obra dun discípulo de Gaudí, de estilo ecléctico e destacados trazos modernistas. O peregrino xa é camiñante disponse a non perderse nada de canto lle depara esta ruta xacobea.
Polo de pronto en Ove, primeira parada para coñecer os seus hórreos unidos á cociña e ver a fermosa vista panorámica da asturiana vila de Castropol. Pero o camiñante quere máis e por iso ascende ata o Monte da Santa Cruz, onde o gaiteiro de pedra do escultor Faílde parece querer poñer aires de muiñeira no contorno. O sendeiro é aquí de terra e os eucaliptos sulen a menta. A traza segue o camiño vello de Lourenzá que aparece como antigua estrata nun diploma do rei Silo no século VIII. O peregrino está pisando unha senda medieval e tal vez unha calzada romana. E na soidade da ruta é cando o peregrino a Compostela sente a chamada espiritual do camiño norte. A vía faise íntima, e por ela vese vagabundear a alma do santo Francisco, o de Asís, tal e como contan as crónicas. A verea serpea por aquí os verdes prados, e diante os ollos do camiñante aparecen pequenas aldeas pouco habitadas. Este é o verde da calma. Estes lugares teñen nome: Celeiros, Cubelas, Ponte de Arante. Neste fermoso lugar houbo hospital de peregrinos no século XVI. A ruta engrandécese cara ao val de Lourenzá, onde este traxecto recompón o relato a cada paso que avanzamos, de sinal en sinal, buscando a fonte nova, en a compaña de imaginarias figuras transgresoras que se elevan cara ao ceo. Este é o esplendor e a transparencia da paisaxe deste camiño norte. O final do traxecto Lourenzá. Chamase así en honra de Lourenzo e de Ana, ambos fillos do conde Osorio Gutiérrez, o que aclamaban como santos en que a igrexa o tivera elevado os altares. A vila medrou e desenvolveuse arredor do mosteiro de Vilanova, fundado polo propio conde santo. En esta praza é onde concentra o municipio o seu principal patrimonio artístico, reflectido tanto no edificio do mosteiro como na igrexa. Da edificación monástica primitiva que data do século X, só quedan unha ara e unha lauda. O exterior é unha exhibición barroca con inconclusa torre do reloxo. Hai quen di que este foi o último ensaio de Fernando Casas y Novoa antes de enfrontarse á Catedral de Santiago. Mondoñedo atópase nun recuncho verde entre altos e oscuros montes de características formas. Son o Padornelo, a Pena da Rocha, a Toxiza. É unha cidade calada e tranquila que presiden os tellados de pizarra nos que florece o piripol e a coloreada valeriana, e as torres da Catedral da Asunción. É Mondoñedo cidade para horas de ocio, para o vagabundeo polas bellas e estreitas rúas. Bueno, él había hecho en bicicleta y nos pareció más no más rápido, sino más fácil, quizás. Llevabas el equipaje en las alforjas y más cómodo, por lo menos las bajadas. Las subidas también cuestan bastante, hay que andar cargando y eso, pero bueno, mejor así. Otro año será en pie. Tardará pouco o camiñante en cubrir os 8 kilómetros que separan Lourenzá de Mondoñedo, pero falla lle fará o tempo para coñecer a fondo unha das capitais do antigo reino de Galicia, e sen dúbida a poboación que detenta un maior patrimonio histórico de todas as que atravesa este camiño do norte.
Esta ruta xacobea segue a traza dun vello sendeiro medieval, o de Brea, que no século XI era o que unía as cidades de Oviedo e Lugo. O nome antigo deste camiño, Valibria ou Val de Brea, procede desta brea que atravesaba o fermoso val creado polo río Masma. Este é un traxecto curto pero abondo para saborear a soidade, entre as sombras frescas e frondosas das carballeiras. As pequenas aldeas saen o paso do camiñante só de cando en vez. Por exemplo, Arroxo e Grove son unha mostra da realidade deste mundo escasamente habitado. Aquí é doado abstraerse da cousa mundana. Os espazos naturais son de río, tamén os hai de bosque e ata de prado. E mesmo é posible que en medio atope o peregrino a compoñente artística e monumental en forma de igrexa románica. Soles de 4 estacións reverdecen o traxecto estendendo a fantasía da súa paisaxe entre os ríos menores. Por esta simbiose perfecta entre auga e terra, medraron nas súas ribeiras, ao longo e ancho do camiño, importantes aldeas de antigos pazos, decorados con xardíns e hortas nas que florece o laranxo. E cando ante os ollos do peregrino aparece o Mondoñedo, encerrada nun cofre de serenas montañas, amósase como un lugar renacido pola maxia de Merlín, matizado polo brillo grisáceo do seu ceo gris, e engrandecido polas torres da súa catedral trepando pola luz de néboa. E abonda dicir Cunqueiro para que xurda outra vez a fábula, neste lugar habitado por musas silenciosas, porque é a paisaxe a que inspira esta nova historia de amor entre a terra e o ceo. Que cando a historia é complexa descoñécese o límite do real e do imaginado, como a maxia do Camiño Norte. O peregrino lerá as crónicas que falan do caudillo bispo Maelog, capitán de galaicos bretóns, celtas cristianos, que habitaban entre as máis antigas pedras, sobre as que se edificaría o gusto románico da catedral, que é o espírito da bella cidade de Mondoñedo. E segundo a historia, o camiño atravesa aldeas pousadas no regazo verde do val, que baña un río que é de ouro, e que deu de beber o mariscal Pardo de Cela, antes de que xurdira a primeira grande negra sombra, na medieval noite da Frouxeira, cando, segundo escribiu o poeta Cabanillas, a patria escravizaron os reixes de Castela. Son as luces de traxedia que envolven as lembranzas desta antiga cidade, o pé do Camiño Norte. Unha cidade onde tamén viviu un rei chamado Cintolo, e na que naceu o gran fabulador Álvaro Cunqueiro. O espello da vida que reflite todo un universo de perfeccións. A través da auga, a beleza descobre a súa forma exquisita. A auga é a mensaxeira fiel, transparente e cristalina no manancial, saudable e amorosa compañeira en cada grolo que bebemos, amiga amante cando deixamos que atravese o tempo e o espazo termal, refrescante e peregrina no río que fai reverdecer cada val. Sol, luz e vida no inmenso mar. As fontes son espazos de resurrección. Mananciais que ofrecen auga que sana, que viaxa por todos os corpos, que se filtra a través deles, destrúe os seus males, moldéaos como bálsamo que cura e cauteriza as feridas. As fontes de vida, para que beban os camiñantes, protagonistas do novo milagre das peregrinacións a Compostela. Os ríos remexen a paisaxe no seu descenso desde as entrañas da serra e son tamén o espello da alma verde da terra. Os mares provocan a sinfonía das ondas na xigantesca estatua de pedra salgada que emerxe dos acantilados,
Música que tamén se escoita por unha buguina na praia serena de area fina tostada polo sol que non queima, de marea en marea, unha e outra vez. E desde a proa do barco veleiro, entre os mastros, do que cantan todos os ventos, que a bordo van os ousados mariñeiros da máis bella estirpe mariñeira. A auga da vida lévanos ao paraíso que buscamos. Galicia, terra serena e máxica. Como tengas confianza con alguien del camino, empiezas a comentarle y acabas contándole tu vida y él la tuya, y pues siempre te dan consejos, y aunque no sean consejos, pues siempre sacas algo en limpio. Y cuando vas paseando solo, pues yo qué sé, piensas, aunque solo sea pensar que no tienes que preocuparte en tantas cosas y eso, si siempre consigues evadirte. A postal urbana que deixamos atrás quedará gravada na mente do peregrino como a unha inesquecible lembranza, pero cando de novo se enfronte a este camiño norte, volverá a sentir, ensimismado no lugar, o desexo profundo da simple contemplación mística. Vais a topar moi pronto o camiñante co espazo de auga que é capaz de crear o verde erva dos prados, a paisaxe repousada, incitante e solitario, ao lado mesmo do lugar onde remansa o río, reflexo da flora da ribeira que fala dunha natureza en estado puro. Neste traxecto abundan as paisaxes de auga, mesmo os humedais que prolongan a súa beleza máis aló do curso dos ríos. Primeiro,